Abastos é un proxecto de dous mozos, de meu socio 50% Marcos Cerqueiro, o cociñeiro, e un servidor. Para nós estar nun mercado que significa tradición, localismo, produto, con esas pretensións que aporta o que é a palabra mercado dentro do mercado da Praza de Abastos, non podíamos montar un bar ou uso unha taberna, tiñamos que montar un espacio gastronómico, que sonaba así como algo pretencioso, que ao final a día de hoxe é unha taberna, onde a xente ven a beber e a comer. Mucho ollo en darlle de comer a toda a xente que ven por aquí por a plaza buscando deseosa comida boa e dun xeito diferente, por así decirlo. Nos intentamos darlle unha voltiña a todo o que facemos, para que non sexa o habitual de toda a vida. Xogar un pouco e ser un pouco gamberros na cociña tamén. Bueno, é unha taberna que está dentro do mercado, e como tal, e seguindo esa premisa básica, nós, cada día, en función do que topábamos no mercado, facemos unha carta nova. Polo tanto, é unha carta efémera, unha carta cambiante. Encántame que teñan todo produtos galegos de primeira calidade e cociñan moi ben. A verdade é que fan cousas diferentes, misturando o estilo galego, a tradición, coa innovación. Sobre todo un sitio, un punto de encontro onde se xunta a xente de Compos e a xente que ven de fora, non? Porque o mercado aquí ten esa afluencia e nós neste pouco tempo, 6 anos e medio, é certo que Abastos é un punto referente pequechiño tamén para a xente que ven de fora e nos busca. En verán traballamos con moita xente de fora, moito guiri, por así decirlo, pero moi agradecida a toda a xente, a verdade, ven a disfrutar e moi entregada. Pois é un ambiente informal, ás veces hai moito turista, pero tamén hai moito local e eso agradecese. Nós, unha das cousas que presumimos é que, como te dicía antes, punto de encontro para a xente de Compostela e, sobre todo, é xente local, moita xente local. É certo que neste tempo a recepción de guiri é unha animalada, porque ben é certo que veñen ca guía na man e din estos abastos, non? E sorprende porque a facilidade e a normalidade de poder comer e beber nun ambiente moi informal, distendido, sobre todo moi divertido, non? Que é unha palabra que sempre utilizamos. Eu por que brindaría? Porque isto siga traballando así de ben durante moitos anos. E que eu siga vendo, por exemplo. Eu brindo polos momentos, por todo o que aquí acontece, polos recordos e por todo o que pode chegar a pasar.